Nós tiñamos un comercio de alimentación, porque meu pai chamaba que era Maragato. Meu avó veuse para Castro no ano 13. E montou ali isto arrieiro que lhe chamaban, transportaba, viñan desde Astorga, ele nacera en Astorga, a 8 kilómetros, e viñan transportando mercancías para Lugo e para un lado e para outro. Estableceron en Castro Veres de Lea, e tiña 9 fillos. Pero para aí viñeron 4, os máis foron 2 para Buenos Aires, outros para Madrid, e aí viñeron 4. Entón, aí estableceronse, aquí había a feira os primeiros jueves de mes, como hai agora, viña con un carro, desde o Castro de Veres de Lea, e traían viño, traían aceite, bueno, o que se consumía, 4 cousas que daquela non había tal. Os días da feira viñan salían de Castro de Veres de Lea ás 3 da mañá, para chegar aquí á hora de vender, e volvían a marchar. E así estuvo vindo varios anos, hasta que no ano 23 alquilou unha casa, que é onde depois nacemos, onde se alquilou unha casa xa, e montaron aí ele e os irmãos unha tienda, chamabanlle de ultramarinos, daquela. Unha tienda que daquela había 20 cousas ou 40, pan, ou que digo pan, viño, aceite, azúcar, xabón, pouco tiñan, pero bueno, o que había. E bueno, isto foi no ano 23, depois no ano 31 casouse coa filla do dueño da casa, que era a miña mãe. E bueno, tiveron 5 fillos, somos 5 irmãos. Bueno, o negocio foi aumentando un pouco, chegamos a ter unha tienda de ultramarinos, como se dice desde aquela, que tiñamos de todo. Ali o agricultor, tanto que fora, tampouco non había, nin se conocía o colacao, nin se conocía a cerveza, é dicir que había as galletas María solamente, había pois 50 ou 60 artículos, pero pois, bueno, tiñamos horquillas, palas, todo o que necesitaba, cordas, de todo, aspirinas, alcohol, auga oxigenada, é dicir que ali o agricultor, na nosa casa, todo o que necesitaba así tal, había ali, sí, foi así, bueno, depois xa, claro, isto foi cambiando, foi vindo outro, abrindose moito máis, claro, apareceron moito máis produtos, foi ampliando o negocio, o máis vello foi para a Coruña, fomos quedando aí 2 irmãos, depois fomos abrindo un negocio tamén de almacén de cereales, abonos, sí, traballamos fuerte, non fixemos moitos cartos, pero vivíamos.